punto do orden do día, aprobación da acta da sesión anterior. Non están, parecese que están pendientes de aprobación as actas correspondentes ao 15 de 6 de 2019, 9 de 7 de 2019 e 30 de 7 de 2019. Por escasez de personal ainda non foron confeccionados, por lo tanto, levarase para as próximas sesións que as teñan feitas. Punto segundo do orden do día, acordo de participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Municipal Adicional 1-2019 da Diputación. A proposta da alcaldía, leo solo a proposta en sí, porque o resto son todo cantidades. O Concello tiña un montante de 548.031 euros, dos que se fixeron proxectos por 298.248,50, e a proposta da alcaldía para a diferencia é a seguinte. Esta alcaldía, en virtude das facultades que ten outorgadas por como pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Adicional 1/2019 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e se aceptan na súa totalidade, solicitando a aplicación do resto da maior achega provincial asignada e non utilizada na fase primeira, os investimentos financieramente sostenibles que se indican a continuación, e aprobar os correspondentes proxectos de obras ou pregos de subministracións. O proxecto básico de execución e adecuación e posta en valor da Rúa San Pedro de Merido. O importe son da Diputación, que aporta a Diputación 249.782,49 euros. O Concello non aporta nada, o total do orzamento é o 249.782,49 céntimos. Punto segundo. En relación á declaración de que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumbres para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias, conforme aos informes técnicos e técnico-xurídico de data 2 e 5 de setembro de 2019 respecto ás obras proxecto básico de execución, adecuación e posta en valor da Rúa San Pedro de Melide, é preciso para a execución destas obras a autorización sectorial previa da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. A dita autorización está en trámite. Terceiro, comprométese a incluir nos orzamentos municipales os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal aos investimentos financieramente sostenibles incluídos na segunda fase do POST-Plus adicional 1/2019 se o Concello voluntariamente realiza algunha achega ao seu financiamento. Cuarto, solicitar á Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existiran axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegas o detalle de cada unha delas, acreditando que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sexto, autorizas a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Sétimo, facultar expresamente a Alcaldía por todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Este documento foi asinado electrónicamente polo señor alcalde con data 6 de 9 de 2019. Señor portavoz do Partido Socialista, nos imos a votar a favor. Parecenos que é un paso importante en poñer en valor non solamente esta rúa, senón todo o que ten que ver co casco histórico. É un primer paso, como decimos, importante e posiblemente definitivo para poñelo en valor dun xeito trascendente. Votamos a favor. Señor portavoz de Adiante Melide. Desde este grupo tamén consideramos importante, xa que estaba sin comprometer polo anterior goberno e, polo tanto, creíamos importante adecuar esta rúa, que é parte do Camiño de Santiago, e tamén tendo en conta que para o 2021 é o Xacobeo, polo tanto, ir adecuando as rúas do casco antigo e así tamén potenciar tanto a visibilidade como tamén queremos que vai ter repercusións tamén económicas, porque tamén é unha zona que pode ser destinado a temas comerciais e de turismo, non? Por tanto, vamos tamén a votar a favor. Señora portavoz do Partido Popular. Bueno, moi bons días a todos e a todas.
Dende o Partido Popular queremos facer unha serie de apreciacións con respecto á proposta do Goberno. Efectivamente, parabenizámonos en que o casco antigo pois sexa unha vez máis obxecto de investimento por parte de Melide e concordamos efectivamente con que o ano 2021 vai a ser un ano clave para Galicia e, por suposto, para un concello onde o camiño primitivo e o camiño francés pois confluen neste concello. O que non entendemos é por que se prioriza e por eso o preguntamos en sede plenaria a Rúa de San Pedro é a rúa principal se simplemente é unha cuestión de priorización do goberno, co cal respetamos fronte a outros proxectos que xa estaban feitos polo anterior goberno e versaban sobre rúas como a Rúa do Convento, que entronca aquí coa travesía do convento, que están en moito peor estado que a rúa principal, e a nosa estrategia anterior era de fora para dentro porque entendíamos que había máis preocupación coas caídas constantes que hai nesa rúa. Non tivemos tempo a ver o proxecto, polo tanto, pola documentación que se nos achega, ao parecer é un entronque desde a 140 ata a Rúa San Pedro e a rúa principal. Por suposto que imos a votar a favor porque é un investimento para Melide, pero nos gustaría saber por que se desbota ou non se utiliza o proxecto que normalmente se chamaba Cantón 2, que podía se trocear perfectamente para esta chega de 249.000 euros e que nos preocupa bastante nestes proxectos porque temos experiencia do que vai a dicir a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ca fórmula escollida, que ao parecer é a mesma na rúa que a Rúa San Antón, co cal se hai algún tipo de cambios vai a supoñer que volvamos a traer este proxecto a pleno e que se vai a demorar máis. En todo caso, auguremos que non os haxa. O noso voto, como digo, ao principio vai ser a favor. Señor portavoz do Partido Socialista. Non teño nada máis que engadir, non temos nada máis que engadir. Señor portavoz de Adiante Melide. Só aclarar que o proxecto como de Enlace Cantón non está desbotado, vale? É dicir, vaise seguir e se adjudicará no momento que haxa a partida orzamentaria. Queríamos que priorizar iso sin desbotar tampouco as outras prioridades que se van a facer. Señora portavoz do Partido Popular. Simplemente resaltar que podíamos ter un procedimento máis limpo coa Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Agardemos que non haxa problemas ca solución arquitectónica proposta polo técnico pertinente e estaremos pendentes de que di Dirección Xeral de Patrimonio Cultural con respecto a este proxecto. En todo caso, seguimos mantendo o noso voto porque é unha obra e un investimento para Melide e non podemos estar de outra maneira máis cerca. Se nun futuro se quere peatonalizar a zona bella, esta era unha arteria importante. Isto non vai contra ningún outro proxecto. Entendemos que a parte central deste pobo é fundamental que se vaya armonizando e que se vaya complementando para poder facer o que o equipo de goberno traía no seu programa. Por outra parte, hai obras pendentes aquí do pós-17, polo tanto, a axilidade é discutible polo anterior goberno. Votos a favor? Non vou decir xa abstención e votos en contra porque aprobouse por unanimidade. Polo tanto, queda cerrado este pleno.